Os chamados xogos biosaludables son aparatos de gimnasia que posibilitan que as persoas maiores poidan mediante distintos tipos de exercicio potenciar a súa mobilidade. Tóquese pioneiro neste tipo de elementos que se instalarán en distintas partes do concello e o seu uso será totalmente de balde. A idea é instalalos en 3 zonas distintas do concello, concretamente na parroquia de Oleiros, na parroquia de Orañas e aquí na parroquia de Capela, concretamente no lugar de Souto. Os elementos son de distintas formas e tipologías. Por exemplo, aquí temos un que se chama Pony, que ten unha función de fortalecer a musculatura das pernas e a pectoral. Outro elemento son os patíns, que melloran a mobilidade dos membros interiores. Surf, reforza a musculatura da cintura, mellora a flexibilidade. Timón, un columpio, desarrolla a forza da musculatura das pernas e da cintura. Un volante, mellora a mobilidade dos membros superiores e inferiores e da cadera. Un esquí de fondo, favorece a mobilidade dos membros superiores e inferiores. A cintura, que ejercita a cintura e axuda a relaxar a musculatura da cintura e da espalda. E así, fundamentalmente estes elementos van dirixidos a xente maior. Está claro que non é apto para nenos. Os nenos xa terán o seu parque infantil, que próximamente vamos a actualizarlo e mellorado. O objetivo é, pois nada, procurar a mellorar a calidade de vida da xente maior. Debido ao éxito que están tendo distintas actividades que o Concello está levando a cabo en distintas parroquias e zonas do Concello, pois consideramos que estes elementos van a ser de interés para todos eles e van a ser un elemento máis que axude a conservar mellor a saúde das persoas, seelo é posible. Tamén que sirva un pouco como entretenimento e como melloran a súa función vital de día a día, que prácticamente todos vamos a necesitar.